Mira, mira, escoita, escoita. Pois ben, agora, como decía, pisamos o acelerador. Nas vindeiras semanas presentaremos un programa integral de abordaxe das baixas laborais. O PP contabiliza todas as baixas como fraude, como se a xente collera unha baixa laboral por gusto. Impórtalle máis contar turistas que os galegos e as galegas que enferman. Iso sí, esqueceulle dicir que nos últimos 5 anos morreron por accidente laboral case 300 galegos. Queda claro que a prioridade do goberno de Rueda é atacar os dereitos básicos dos traballadores e traballadoras, culpabilizalos por enfermar. Aínda que algunha descoñezan, a realidade en Galicia é outra. A xente enferma, pero a xente enferma e ten que esperar semanas para o seu médico cabeceira ou meses e incluso ata anos para unha cita cun especialista, para unha proba diagnóstica ou para unha cirurxía. O problema non é a xente traballadora, o problema está na xestión de asunta e aínda por riba é vergoñento presionar aos médicos para que den altas a xente enferma. Isto ten un nome, recortar dereitos. Temos que impedilo, porque a saúde non é un gasto a recortar. A saúde é un dereito.